Para os nacionalistas, o estado dos aparcadoiros existentes en varias zonas do casco urbano, como é o caso dos de Avesadas, Monumento ou Coroso, non é o máis axeitado. Todos eles teñen un firme deficiente, unha falla de iluminación e sinalización, e tamén de limpeza. Por esta razón, pídenlle ao Executivo que se realice un plan integral de mellora para que sexan unha alternativa útil e axeitada para veciños e visitantes. Unhas labores mínimas de mantemento, que se roce a broza, que están todos cheos de broza, que se arranxe o chan, que está cheo de fochancas, que se dote os aparcamentos tamén de sinalización, porque non hai sinalización ninguna. Aquí cada un chega e aparca como quer, non hai un cartel que diga máis ou menos unha distribución para que un máis ou menos chegue e deixe un sitio, respete o sitio de salida, o sitio de entrada, onde están as saídas, onde están as entradas, non hai sinalización nestes aparcamentos. En este caso, por exemplo, é sangrante que no aparcamento das Avesadas pois haxa aí escombros e cascallos, porque iso non dá seguridade aos veciños. Cando ves aquí deixar o coche e deixas o coche nun sitio onde ves que hai escombro, onde ves que está sin rozar, onde ves que non hai iluminación. Nesta mesma liña, o BNG criticou tamén a privatización no seu día do aparcadoiro do Centenario, pedindo agora a súa remunicipalización. Desde o Bloque Nacionalista Galego pensamos que, ademais das melloras que son precisas para os aparcadoiros públicos, gratuitos, tamén se debería remunicipalizar o aparcadoiro Centenario para dispoñer prazas de uso céntrico, pero tamén a baixos prezos reducidos, e tamén con bonificacións especiais para aquelas persoas que apostan por mercar no comercio local. Entón, cremos que esa medida supoñería axudar ao comercio local a aumentar as súas vendas e tamén pois a contribuir a que o aparcadoiro público do Centenario pois reducise as súas tarifas, a baixar os prezos, que, en fin, sería unha boa medida para todo o público en xeral de Ribeira, non?